Ahora é un pouco igual para todos, pero temos a situación que temos de aprobar o que xa levamos a Xunta pola subvención polo complementario da Diputación e había problemas para que pudese incluso a parte técnica asistir porque problemas personais e tamén tuvo que ser, pero supoño que xa coñecemos. Entón, damos comezo a sesión plenaria extraordinaria cos seguintes puntos da orde do día. A aprobación se procede do ditame do postcomplementario 2019. Lemos, como xa foi a Comisión Informativa, xa determinado, simplemente ler o acordo e sabe que se ten en medida. Ben. Participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, adicional 1/2019 da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, solicitando a aplicación do resto da maior achega provincial asignada, non utilizada na primeira fase, aos investimentos financieramente sostibles que se indican a continuación e aprobar os correspondentes proxectos de obras ou pregos das suministracións. Suministro e colocación de galerías para a Casa Consistorial, 20.715. A maior achega, solamente esa cantidad. Vale. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas legalmente necesarias. Declarar que o Concello ten crédito, de ser o caso, que se compromete a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal aos investimentos financieramente sostibles incluídos na segunda fase do post-plus adicional. Se o Concello voluntariamente realizar unha achega ao seu financiamento. Solicitar na Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan que se entenderá afectada se esta se produce efectivamente. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias coa Seguridade Social. Facultar expresamente á Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Ben, votos a favor. Solamente con isto explicar que pon galerías porque o Concello todo na parte de diante todo de galería e xa expliquei outro día que podedes comprobar. Se ve, sí, móviles, todo, e aí se perde moitísima calor, enerxía, calefacción, entra auga e está pudrindo as maderas. O punto número 2, a aprobación se procede dos festivos locais, que xa tamén foron, non sei se credes que recorren, pero creo que si, sabedes que había xa festivos que eran autonómicos, entonces nos deixaba que fixar como días festivos locais e se xa trasladados tamén ao centro educativo para o 2020 os seguintes: luns, día 10 de agosto, San Lourenzo, e venres, día 2 de outubro, San Roquiño, o sea, venres de San Roquiño. Remitir certificado deste acordo, Executiva Territorial da Coruña, da Consellería de Economía, Emprego e Industria. Votos a favor? Abstencións? O terceiro punto era un suplemento de crédito barrado que xa explicáramos por que razón, porque era para os arquivadores e do traballo que está a facer no arquivo, que tiñamos a documentación e se foran dotando por partes e era o último ano que nos quedaba para poder completar os iguales que se deixaban de fabricar e así constaba xa no medio do contrato. Entonces,
se compraran, logo saliu a subvención de cultura, se pediu, nos concederon, e o que facíamos agora é devolver, como había unha parte de remanente, facer un suplemento de crédito barrado para devolver eso pois ao remanente e gastalo pois, cando este ano no seguinte, cando sexa necesario e de tempo, non? Entón, a aprobación, o que hai que aprobar é o seguinte. Creo que está cortado aquí, falta unha página. Primeiro, aprobar inicialmente un suplemento de crédito barrado na modificación orzamentaria 10-2019 por importe, teño aquí, vale, por importe de 2.468,66 euros, reintegrando o exceso de financiamento no proxecto de gasto 37.19 ao remanente líquido de tesorería para gastos xerais. Segundo, expoñer o expediente ao público previo anuncio no GOV durante o prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Votos a favor. E o punto número 4, e a aprobación se procede do seguinte ditame: réxime en situación de incapacidade temporal e dos cargos políticos. E, bueno, foi explicado por a secretaria no seu momento, se le quere volver a que faga a explicación técnica, e se non eu leo os apuntos. Isto xa foi aprobado no pleno para os traballadores, pero nunca se nos ocorreu que podía darse unha circunstancia, que non afecta a persona que lles paga, porque estou en outro réxime, non este que é de Mufafe, pero non está ninguén de que lles poda suceder, ojalá que sí. Acorda, primeiro, aprobar o seguinte réxime retributivo da situación de incapacidade temporal para os cargos electos con dedicación exclusiva e parcial. Os cargos electos con dedicación exclusiva e parcial do Concello de Ousame que se atopen en situación de incapacidade temporal ou licencia por enfermidade percibirán un complemento retributivo desde o primeiro día en situación de IT, o sea, de incapacidade, ou de desfrute da licenza por enfermidade que, sumado á prestación do réxime de seguridade social que corresponda, alcance o 100% das retribucións fixas e ordinarias do mes de inicio da incapacidade temporal ou licencia. Segundo, outorgar ao presente acordo eficacia retroactiva dende o 4 de xullo, o sea, do 4 de 7 de 19, momento en que se aprobou polo pleno corporativo o réxime retributivo dos cargos electos con dedicación exclusiva e parcial para o mandato 2019-2023. Terceiro, por aplicación do artigo 75.5 da Lei de Réxime de Bases Locais, este acordo plenario será publicado no Boletín Oficial da Provincia no tabueiro de ditos do Concello. ¿Alguna intervención? ¿Votos a favor? Abstencións? E outro... Sí, despois de isto. Non hai ningún punto máis a añadir, levantamos a sesión. E outro, isto